Ola, boas noites. Polo menos en dúas ocasións, na Trabe de Ouro, naqueles programas nosos que adicamos periódicamente a recomendar e a comentar novidades editoriais, lecturas, polo menos en dúas ocasións recomendamos este libro, Conversas en Compostela, co profesor Carballo Calero, do que son autores Fernán Bello e Francisco Pillado Maior. O profesor Carballo Calero é unha das figuras máis sobranceiras das letras galegas contemporáneas. Para moitos tamén, en algúns aspectos, polo menos, pode ser unha figura polémica, logo veremos. Pero o profesor Carballo Calero é autor de libros fundamentais. Estou pensando nesta historia da literatura galega contemporánea, obra que habería que calificar certamente de monumental. Estou pensando nas distintas edicións da gramática común, do galego común, a gramática do galego común, que durante moitos anos foi obrigada referencia, única referencia para o estudio da nosa lingua. Carballo Calero, que é poeta, autor teatral, cunha especial vocación polo teatro e por escribir teatro mesmo en tempos certamente difíciles e atravesados, e cadra moito máis que agora para o teatro galego. Ensaísta, investigador, o profesor Carballo Calero é hoxe o noso invitado. Boas noites, profesor, benvido a Trabe de Ouro. Boas noites, Freixas. Ademais, o profesor Carballo Calero, membro do Seminario de Estudos Galegos, membro do Partido Galeguista, el di que foi o único partido que pertenceu en toda a súa vida, o Partido Galeguista, redactor xunto con Luís Tobío daquel primeiro proxecto, ou polo menos o proxecto de Seminario de Estudos Galegos para o Estatuto de Autonomía do 36. Anteproxecto, Anteproxecto, exactamente. Sí. Era anterior mesmo á Constitución da Segunda República. Por esa razón facíamos que fose esa república unha república federal. Non coincidiron os constituintes co noso propósito. Otero Pedrallo dicía sempre, cando falaba da súa vida e da súa obra, que entre as moitas cousas que tivo que facer, porque as circunstancias obrigaban a escribir artigos, preparar editoriais, poñer en marcha proxectos políticos, presentarse ás eleccións, etc., etc. Entre todas as cousas que fixo Otero Pedrallo, el dicía que o que máis lle gustaba era ser novelista, que el gostaría ser o novelista da súa xeración. Un ten a impresión que a Carballo Calero o que máis, onde se sinte mellor é na poesía, que ao final volve sempre á poesía. É certo? Sí, pódese considerar exacta esa apreciación, aínda que, sobre todo, se damos á palabra poesía unha afición moi universal. En realidade, hai unha poesía dramática, hai unha poesía épica. Non cabe dúbida que non se poden hoxe separar dunha maneira nidia os distintos aspectos que a retórica sinalaba como casetos independentes. Isto explica que, sendo efectivamente eu, posiblemente, desde o punto de vista vocacional, ante todo poeta e poeta lírico, teña dispersado a miña actividade e cultivado todos os xéneros, cousa que tamén lle ocurría a Otero Pedrallo, por certo. Se cadra este labor como historiador, por exemplo, da literatura galega, como estudioso da lingua, acabou matando ou disimulando un pouco a súa dimensión como poeta. Por lo menos para o grande público. Disimulándoa, claro, para os distraídos, efectivamente, porque cando se é catedrático de unha materia, catedrático universitario, a xente tende a colocarlle a etiqueta profesional inspirada nesa actividade máis obvia. Mas eu propiamente comecei traballando no eido da creación antes de cultivar
o ensayo crítico e a investigación literaria. Pois este é o noso invitado, o invitado deste novo programa dedicado aos libros na Televisión de Galicia, o invitado a esta nova edición da Trave de Ouro. Don Ricardo Carballo Calero creo que compre destacar tres facetas. A faceta de intelectual, a faceta de profesor e a faceta humana. Como intelectual, o profesor Carballo Calero ten realizados traballos erudíticos realmente fundamentais para a historia da cultura do noso país. Cito, por exemplo, a súa monumental Historia da literatura galega. Aparte desto, é ben sabido que o profesor Carballo Calero é un importante dramaturgo, un importante poeta e, ademais, un importante novelista, ademais de articulista e, ademais, de ensaísta. Como profesor, prácticamente podemos dizer que a biografía de Carballo Calero, do profesor Carballo Calero, é unha biografía dedicada plenamente á docencia. Eu cito dos feitos fundamentais dentro deste aspecto. Primeiro, como profesor, que foi director do Colexio Fingoi de Lugo, onde levou adiante unha práctica pedagóxica realmente importante. Por exemplo, ben sabido que ali en Lugo el dirixiu un grupo de teatro que nos anos 60 levou a escena obras realmente importantes, desde Castelao a Cabanillas, a dramatizar, por exemplo, textos, poemas de Rosalía de Castro. E por último, dentro da faceta humana do profesor Carballo Calero, eu creo que compre tamén subliñar, primeiro, a súa coherencia. O profesor Carballo Calero sigue a loitar, sigue a defender os mesmos principios que sempre defendeu, sigue ser fiel a todo aquilo que constituíu o motivo da súa vida, da súa existencia, da súa loita. E despois, eu xa para rematar, quero subliñar tamén o estilo do profesor Carballo Calero. Cando falo de estilo, falo sobre todo de elegancia. Por exemplo, nos últimos tempos vimos como se reproduceron algúns tipos de ataques a súa obra, a súa postura, pero que o profesor Carballo Calero, teño experiencia logo de falar con el na elaboración do libro de Conversas en Compostela, como o profesor Carballo Calero, fiel a aquilo que decía Jean-Paul Sartre, de que a cultura é a palabra, pois comenta isto sempre con un tremendo sentido de elegancia. En definitiva, tanto pola súa obra intelectual como pola súa obra humana extraordinaria, o profesor Carballo Calero constituye para nós un obligado punto de referencia neste país. Ricardo Carballo Calero, Ferrolán, 77 anos. Naceu o 30 de outubro de 1910, o mesmo ano que Luís Seoane, un ano antes que Álvaro Cunqueiro. Membro do Partido Galeguista e máis do Seminario de Estudos Galegos antes da guerra. Licenciado en Dereito e en Filosofía e Letras. Primeiro catedrático de Lingua e Literatura Galega na Universidade de Santiago de Compostela. Membro da Academia Galega. Escritor. En 1931 publica o seu primeiro libro en lingua galega, un libro de poesía, Vieiros, e pouco tempo despois O silencio xionllado, ámbolos dous na editorial Nós. De entón para acá ensaiou case todos os xéneros, aunque segue fiel á poesía. Para o teatro publicou, entre outras, Isabel, Farsa das Zocas, O auto do prisioneiro, A sombra de Orfeo, A arbre. Como narrador é autor da primeira novela en galego que se publica despois da Guerra Civil, Xente da Barreira, ademais doutros títulos, O lar de Clara, Os señores da pena, etc. Por el pasaron varias xeracións de estudiantes. Foi profesor no Ferrol, en Lugo e en Santiago.
Primeiro en centros privados, represaliado trala Guerra Civil, e despois, xa con 60 anos, en centros do Estado. Os seus traballos como ensaísta, articulista e investigador estudioso das nosas letras son abondosos. Autor da monumental Historia da Literatura Galega Contemporánea e de numerosos traballos sobre Rosalía de Castro, Cabanillas, Castelao, Otero Pedrallo e outros moitos autores clásicos e contemporáneos, ademais de ensaios e aportacións ao coñecemento da lingua. Xubilouse da súa cátedra compostelana en 1980, pero segue escribindo, segue en activo. O noso libro foi trazado conscientemente xa desde o comezo, desde o proxecto inicial, como un libro de memorias dialogadas, como un libro de unha biografía conversada. Mesmo na nosa intención inicial estaba o intento de escrever coa colaboración activa e viva, pulsional de don Ricardo, unha novela dialogal, por dicelo así, no sentido de que o protagonista activo e vivo estaría en fluente conversa con nós para posibilitar que as memorias, que as conversas fosen do máis directo e do máis clarificador para o leitor. En definitiva, estas conversas están dedicadas a un home, a un necesario ponto de referencia, como xa antes explicou Francisco Pillado. En definitiva, son as conversas cun home que, lonxe dos holdings culturais, lonxe do oficialismo mediocrizante, mantén a súa voz insobornável e crítica, a súa voz radical e elegante, en definitiva, a súa voz esperanzada e persistente en defensa e en loita activa por os valores culturais do noso país. Ai, Deus, vivía cando nós nacemos a doce Carolina Coronado, que hoxe, amor dos amores, suspira só en madrazo. O primeiro aeroplano ensaiaba o seu voo, dixeches, mentras nós nacíamos. E o cometa Halley brillaba no ceo, e Tolstoi se apagaba cando nós nacemos. O século era neno, e o molido das anquiñas calipixiaba as donas. As baleas e aramios formaban estruturas femininas que superestruturaban a muller natural e a tornaban en vespa ou pomba colipaba. As nosas netas, en apretados jeans, semellan pouco as súas bisaboas. Son máis ben onzas, cobras ou xiafas, de freos e tabús emancipadas. Como temos vivido quase 70 anos, hai que situar a nosa morte, veña xa cando veña, a fins de século. A principios de século nacemos, a fins de século morremos. Ti e máis eu fomos verdadeiramente fillos do noso século. Tívonos entre dúas táboas entalados, o seu principio e o seu fin. De Sorolla a Picasso, de don Manuel Murguía a Otero Pedrallo, do cine mudo á astronáutica. Temos visto da lúa a outra cara. Se Merlín neste tempo ven viver a Miranda, outra será a súa maxia. Ai, Álvaro Cunqueiro, ti, fillo de Lilith, primeiro amor de Adán, non suxeito ao pecado, vas escrevendo a crónica dos días anteriores á serpente e á árbore, cando eran inocentes o bico e o belisco,
e aniñaban nas nubes as sereias e os anxos. Os tristes fillos de Eva mordemos as mazás que se desfán en cinza. Aínda nados polos mesmos anos, amargurou a nosa vida o zumo do admitido e do vedado. Mais os dous somos fillos de Adán, criado do pó, mais semellante a Deus. Que el teña piedade das nosas almas, Álvaro. Por riba de Lilith, de riso tolo e lume, e de Eva, de terra e doce framto, na fraternidade paterna, vello Álvaro, recibe a aperta do teu irmán Ricardo. Vostede é contemporáneo de Álvaro Cunqueiro, de Aquilino Iglesia Alvariño, nace o mesmo ano que Luís Seoane, é un home do Seminario de Estudos Galegos, ten 21 anos cando se proclama a Segunda República. 20 aínda. 20 anos. Como valora vostede, agora dende a distancia, toda aquela xeración? A xeración a que eu pertezo, a que se chama con frecuencia a xeración do seminario, e que eu ás veces denomino co nome do cometa Halley, que estaba entón no horizonte celeste, é unha xeración que se liga estreitamente coa xeración nós. Os homes da xeración nós foron os nosos mestres. Non había entre nós, os homes do seminario, os homes Halley, un espírito de loita xeracional, polo contrario. Otero Pedrallo, Castelao, López Cuevillas, Risco, eran mirados por nós como verdadeiros pais espirituais. Ese grupo de persoas que naceron ao redor de 1910, que foi exactamente o ano que eu nacín, tiveron unha historia bastante complicada. Moitos deles, posiblemente todos os que mencionaches, agás eu, realizaron un labor importante dentro da cultura galega. Mas o único que estivo ligado desde os primeiros momentos ao Seminario de Estudos Galegos fun eu. Entre Cunqueiro e Aquilino, que eran os que máis tempranamente se decidiron polo cultivo das letras galegas, e máis houve unha amizade fraternal, completamente fraternal. Outras figuras das que mencionaches estaban máis alonxadas de nós, pero, por exemplo, con Seoane e con García Sebel eu me relacionei tamén moito, pero non no xeo do seminario que eles non frecuentaban, senón no ámbito da actividade escolar, que entón era unha actividade de tipo protestatario. E que a súa xeración foi tamén unha xeración moi politizada, non é? Era unha xeración moi politizada. Por suposto, eu recordo un meeting de Casares Quiroga e outras figuras republicanas da época que se organizou no Teatro Principal e no que posiblemente interviñen eu, acaso foi a primeira vez que eu interviñen nun meeting en que Casares Quiroga dixo que os estudantes trouxéramos a República. Evidentemente, isto é exagerado, pero os estudantes eran entón a ponta de lanza dese movimento por unha España mellor, por unha España máis xusta, como entón se dicía. Época moi semellante nestes aspectos a outras épocas que vivín eu posteriormente, por exemplo, a época da última etapa do franquismo. Sí, entre os 67 e 68, a saída do réxime. Con Seoane, con García Sebel, relacioneime no ámbito da FUE, da Federación Universitaria Escolar, da que eu cheguei a ser presidente. Despois foi no tamén García Sebel. Vostede adicou, falábamos antes da poesía que está recolleita
unha grande parte dela en 2 volumes de edicións do Castro, un deles Pretérito Imperfecto e outro Futuro Condicional. Segue vostede escribindo poesía. Tamén adicou un grande esforzo ao teatro. E adicou, ademais, un esforzo ao teatro escribindo en momentos onde era prácticamente impensable xa non publicar, mesmo representar tamén o teatro. Estou falando da década dos 40 e dos primeiros anos 50. O outro día aquí na Trabe de Ouro, Francisco Pillado e Manuel Lourenzo falaban con moito pesimismo do teatro, da situación do teatro galego hoxe. Como ve vostede hoxe o teatro galego comparado ca época onde vostede escribe teatro? Eu escribí teatro porque era máis fácil escribelo que facelo representar, por suposto. Naqueles tempos, efectivamente, o panorama teatral galego era desalentador. Mas eu, en moitos aspectos, son un home solitario, ou polo menos bastante remiso a sumarme a unha grea que nun determinado momento pareza o destino normal de xentes de determinada época ou de determinada orientación de pensamento, e, polo tanto, escribía teatro na miña soidade ante a eventualidade de que algún día se publicara, se lera, se representase, sin demasiada preocupación pola inmediata representación ni pola inmediata impresión. Así hai que traballar en literatura. Pero que a esperanza de que algún día se representaría e se normalizaría este país. Sí, o país sí, pero non me preocupaba grandemente de si as miñas propias obras se iban a imprentar ou se iban a representar. É dicir, que eu non creo que a poesía, que a creación literaria sexa fundamentalmente comunicación, máis ben é reflexión. É dicir, un leva dentro determinadas ideas, determinados sentimentos aos que ten que dar a luz. E entón o poeta remata o seu labor específico parindo a súa obra, dando a luz a súa obra, dando a luz no sentido de poñéndoa nunhas cuartillas, nuns folios, que se imprima, que se represente si o teatro é unha cousa posterior, necesaria desde o punto de vista colectivo, evidentemente, pero alleo, polo menos no meu caso, ao profundo motivo da creación. No ano 1950 publica vostede Xente da Barreira, que é a primeira novela escrita en galego que se publica despois da Guerra Civil. Vostede non pensa nos lectores? Fago a pregunta porque nalgún dos seus versos ou nalgúnas das súas declaracións neste libro de conversas fala de como entende vostede a literatura máis como algo interior, como unha necesidade que sinte vostede de poñer no papel, de ordenar literariamente o seu pensamento ou os seus sentimentos en un segundo plano os lectores. Así é, acabo de dicelo. Efectivamente, eu escrevo por necesidade íntima, como unha persoa con sentimentalidade religiosa eleva as súas pregarias, ou como un espírito carraxento lanza interseccións. Isto é para min o primario, evidentemente, e outro é relativamente secundario. Vostede é un dos homes con máis obra, cunha tradición de estudio, probablemente tamén, e con máis tradición de estudio dentro da cultura galega, un home que ademais inaugura a Cátedra de Lingua e Literatura Galega, coido que foi no ano 1972, cando vostede gaña a cátedra, ainda que xa dende o 65 estaba exercendo esa cátedra da Universidade de Santiago. E ademais é autor, por exemplo, da gramática do galego común, das distintas edicións da gramática que foron tamén incorporando cambios na súa concepción da lingua. Hai unha pregunta que eu non podo deixar de facer falando con Ricardo Carballo Calero. O galego vaise salvar no portugués? O galego forma parte de un grupo de solucións ao problema locutivo que podemos chamar galego-portugués ou ibérico-occidental. E, por suposto, non se pode admitir que o castellano se beneficie
de todos os dialectos peninsulares e extrapeninsulares para formar a lingua española é que o galego se arrincone nas provincias trazadas por don Javier de Burgos, renunciando a beneficiar a aqueles elementos que introduciu no diasistema o idioma que nado do propio galego evolucionou independentemente. Neste sentido, hai que rexeitar decididamente toda posibilidade de arrinconamento, de isolamento. Non pido para o galego outra liña de conducta que a que seguiu o castellano, senón non pode ser competitivo con este. Pero iso significaría incorporarse plenamente a ortografía portuguesa, por exemplo? A ortografía, posiblemente sí, pero iso é unha cuestión a estudar. O que pasa que os problemas relativos a esta cuestión están detidos porque se adotaron solucións que se pretenden definitivas. Pero esta postura, a postura de Roma locuta est, causa finita est, é unha atitude pontifical que haberá que retificar. Eu creo que, desde logo, a ortografía que, ao parecer, ti chamas portuguesa, non é outra cousa que a ortografía histórica do galego. O que pasa que do conxunto das falas galegas, entre as cuales figura originariamente o portugués, hai unhas que adoptaron a ortografía, en grande parte tamén a morfoloxía e o léxico castellano, e outras que evolucionaron independentemente. Nós, pola nosa situación política e histórica, estamos, os galegos, na primeira situación. E, naturalmente, debemos, e se está facendo, incluso por moitas xentes que se consideran adversarias da postura reintegracionista, estamos reivindicando formas auténticas do galego. Eu ollo en televisión falar de posuir, falar de manobra, esas expresións que son portuguesas, son, na súa maioría, ao mesmo tempo, galegas históricas, e hai naturalmente que utilizalas. De xeito que hoxe o problema redúcese casi exclusivamente a cuestión de ortografía. A ortografía é unha librea que se leva, pareceme un pouco absurdo que os galegos, que dispomos incluso de unha estrutura política autónoma, nos resignemos a levar a librea heráldico emblema dos castelos e dos leóns, como se non tivésemos unha historia. Non, Ricardo, porque estamos xa case fora de tempo, isto é unha traxedia da televisión, inda que ese é un tópico que se di sempre. Cando falábamos neste mesmo programa con Francisco Fernández del Riego, el dicía que a súa xeración fixo no seu día, estou falando da posguerra, cando se funda Galaxia, por exemplo, fixo unha lectura do país terriblemente pesimista. Non sei se era esa a súa lectura naquel momento, pero como ve hoxe o país, como ve a esperanza de futuro para Galicia, para a súa cultura, o profesor Carballo Calero? Hoxe, analizando a realidade de hoxe. Evidentemente, dispomos hoxe de unha conciencia do que nós somos superior en conxunto àquela de que dispuñamos na miña mocedade. Na miña mocedade había un grupo de persoas que tiña conciencia de galeguidade. Ese grupo ampliouse até o extremo de que hoxe somos repudiados e mesmo considerados tal vez como inimigos do povo, algúns dos que imbuímos ese espírito e o participamos a moitas xentes que hoxe, en uso do seu perfeito dereito, se erguen contra nós. Neste sentido, avanzou a conciencia galega, pero non dabondo. Ainda hai que volver a aquele espírito do galeguismo clásico, segundo o cal Galiza é unha célula de universalidade. O meu nacionalismo é un nacionalismo internacionalista, que aspira, eu sou un discípulo de Castelao en casi todos os aspectos, a unha estruturación da Península Ibérica sobre a base do recoñecimento da realidade nacional dos diversos países que hoxe son chamados constitucionalmente nacionalidades. E, mentras non se chegue a unha cordial colaboración entre as diversas nacionalidades hispánicas,
será difícil conseguir que cada unha destas nacionalidades renda todo o que pode render para beneficio propio e para beneficio da Península Ibérica, para beneficio de Europa e, en definitiva, para beneficio da humanidade a que debemos e podemos aportar a nosa contribución modesta ou importante. Nos quixemos achegar dende a Trabe de Ouro aos espectadores a personalidade dunha das nosas figuras vivas das letras e da cultura galega contemporánea. O Anano do Tesouro ten sempre algo que dicir. Hai unha longa obra detrás, moitos anos de esforzo, de dedicación, de traballo e de amor a Galicia detrás, digo, deste home. Por riba das diferencias ou por riba das polémicas que poidan existir, gracias, profesor Carballo Calero, polo seu traballo e gracias pola súa presencia na Trabe de Ouro, naturalmente. Os mércores xa saben que temos unha cita aquí na Televisión de Galicia cos libros. Boas noites.